Coñecidolandia e vamos a falar dos produtos que din que non teñen azúcar. Vamos a falar das galletas con caramelo e do yogur de xaceña. Nós vamos a falar das galletas con caramelo. As galletas con caramelo son galletas ecolóxicas e teñen 95 gramos de azúcar por paquete. Os ingredientes que máis nos chamaron a atención foron o antioxidante, o colorante, soro de leite en polvo e aceite vegetal. Con tomar 25 galletas xa pasas o consumo de azúcar recomendado. E agora imos falar dun yogur ecolóxico. Con só 3,8 gramos de azúcar, pero de azúcar sabe, azúcar do leite. O grupo de Requeixolandia. E imos falar do azúcar. O azúcar pode estar arrochado. Non sei se sabedes que o azúcar ten 55 nomes. Sí, por eso é tan fácil que nos enganen. Algúns nomes son o xarope de glucosa e remolacha. A máxima cantidade de azúcar permitida a un día é de 25 gramos. Os pasos foron os seguintes. Collemos unha agricola e miramos os ingredientes. E poñías en azúcar. Seguimos investigando e vimos que tienen 3 gramos de azúcar. Non é moito, pero se poñías en azúcar... Agora imos falar das galletas María. Esas galletas poñían que eran sans. Fixemos o mesmo proceso e que non sabedes canto azúcar tiña. Tiñan 24,5 gramos de azúcar. Isto foi todo. Adeus!